Após séculos de estarmos de costas viradas, já era hora de nos falarmos e de nos ouvirmos. Aqui começa o Galiportos, Galiza e Portugal, voz a voz. Un, dos, y un, dos, tres, sí. Este premio é un soño cumplido. Eu penso, miro atrás e penso cando empezaba a escribir, sempre escribí máis que nada por necesidade, pero pensaba que sacar un libro era imposible. E aquí estamos, grazas a todas as persoas que me apoian día a día, pois aquí estamos gañando este premio e emocionando ás persoas que leron este relato, que é o máis importante. Cando rematei de escribir O amor das pedras non pensaba que gañara nada. Realmente presentei O amor das pedras este concurso porque o non só tiña. E bueno, mira, aquí estamos. E faime tremendamente feliz que unha obra que trata sobre amor, e como entendo eu en base ás persoas que quero, teña acadado este recoñecemento. A verdade é que me fai tremendamente feliz e ademais confirma tamén que o amor é o motor que temos para cumprir os nosos soños. Le ciel est vert et Dieu trouble mon journée se coupant d'intérêt sur mon toit. Diana Teixeira, de 31 anos, é a vencedora da edición 2025 do Premio Literario Norte Ar da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, revelou hoxe a Comisión de Coordinación e Desenvolvimento Regional do Norte. Voltar e non ser, memorias de unha raia interior, foi o conto vencedor desta edición do Premio de Relato Curto para xoves escritores, nunha edición en que participaron 75 xoves escritores da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, afirmou a CCDRN en comunicado. Escribí sobre fronteiras porque sempre acreditei que o máis importante non é o que nos separa, mais o que nos une. Hoxe, cando se voltan a levantar muros na Europa e no mundo, recibir esta distinción por unha obra que defende a ponte en vez do muro, o abrazo en vez da verdade, éncheme de esperanza. Veñamos de donde veñamos, falamos a mesma lingua cando choramos, cando amamos, cando temos medo. É esa lingua común sen fronteiras que quixen celebrar, observou a autora premiada citada na nota de imprensa. Para o xurado, a obra de Diana Teixeira, natural de Felgueiras, destacouse pola calidade literaria excepcional. Estamos ante un texto poético introspectivo que combina autenticidade e profundidade, explorando temas como identidade, pertenza e fronteira. Estruturada en 6 capítulos e un epílogo, a narrativa entrelaza autobiografía, reflexións cultural, crítica social, equilibrando lirismo e el rigor narrativo, sinalou. Con 11 edicións, o Premio Nortear xa recibiu 551 obras de mozos escritores entre os 16 e 36, non tan mozos, anos dos dous territorios. Trátase dunha iniciativa conxunta da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, a AECT, da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia e da Comisión Desenvolvemento da Rexión Norte Portuguesa. A distinción inclúe unha dotación financiera de 3.000 euros e a publicación da obra a portuguesa e a galega. Cofinanciado pola Unión Europea a través do Interreg España-Portugal, a POCTEP, é un exemplo, estamos perante un exemplo de cooperación transfronteiriza en materia cultural a nivel europeo. Isto é o que titulaba para altomiño.tv o título: Diana Teixeira vence Premio Literario da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, a 22 de setembro do 2025, como dicimos, esta peza de Alto Miño. Antes escoitábades unha entrevista do 2021 co gañador daquel ano, e que temos hoxe aquí tamén connosco, era as palabras de Pedro Rodríguez Villar por aquel Amor das Pedras, vencedor do Norte Ar do 2021. Hola, Hola, moi boas, como estades? Eu son Germán Esteve do Germano a Portuguesa e aquí andades nun novo Galiportus nesta vosa xanela galaico-portuguesa emitida desde Radio Allariz para todo o mundo. Benvidos! E benvidas, aquí estades, como dicimos, no Galiportus xa en modo 2026, hoxe para falarmos duns premios que unen a nivel literario Galicia e o norte de Portugal, a Eurorrexión. Estaba xa con moitísima ansia e por entrar temos connosco a Pedro Rodríguez, que acabades de escoitalo, foi o vencedor daquel Amor das Pedras en 2021, xornalista, guionista e escritor galego. Benvido, Pedro Rodríguez, moi boas. Hola, boas, que tal? Todo ben, e temos connosco tamén a un dos artífices deste tipo de proxectos, coordinador de proxectos europeos na Eurorrexión, nesa AECT, traballando en Vigo por estes e outros proxectos, licenciado en Estudos Artísticos e Culturais e máster en Comunicación Digital e Marketing, xestor do proxecto Nortear, impulsor aí deste premio literario fantástico. Boas, André Rodríguez, moi boas. Ah, bon día. É unha maravilla tervos aos dous aquí no Galiportus, neste especial do Nortear de hoxe. Comezo por ti, André, e agora falamos un pouco de todo isto que fomos introducindo. Que isto do Nortear, para quen escoite non o teña moi claro? Bem, antes de explicar o Nortear, convém explicar aqui um bocadinho o contexto do funcionamento do AECT, que tem por objetivo, além de ser um instrumento jurídico da União Europeia, tem por objetivo facilitar e promover a cooperação transfronteiriça entre os seus membros, ou seja, dois territórios membros. No caso da Eurorregião Galiza-Norte de Portugal, temos a Junta da Galiza e a CCDR como os dois Estados-membros para esta cooperação. No mundo cada vez mais globalizado, a cultura e a identidade são valores que importa muito preservar e transmitir de geração em geração. E é, portanto, uma responsabilidade do nosso AECT assegurar este legado dos valores culturais identitários que herdamos do nosso passado. Assim, com o projeto Nortear, que nasceu em 2015, pretendemos promover e divulgar a diferentes públicos deste território os valores da cultura material existentes no norte de Portugal e na Galiza. Assim, desde 2015 até hoje, como já explicaste numa nota de imprensa que por acaso que fui eu que escrevi, ou seja, revi-me naquilo que estavas a dizer, desenvolvemos este prémio literário e que assumimos que é um prémio de bastante êxito no território, na Galiza e no norte de Portugal. Xustamente comentabas da AECT, que despois tamén che ia preguntar, aproveito que moi ben puntualizaches a cuestión, pensas, André, que a AECT Galicia Norte de Portugal ten un sentido máis cultural e de valores ou digamos que está a realizar tamén proxectos, traballos noutros eidos, noutras áreas? Coméntanos un poquiño, que é moi interesante, e agora imos con Nortear, mas como digo, aproveito que lanzaches, que puntualizaches a cuestión da AECT. Coméntanos un pouco, por exemplo, en que andades metidos aí na AECT, cales son eses eixos principais. Ao longo dos nossos 15 anos de atuação, nós pretendemos determinar o reforço na coesão territorial para a promoção e desenvolvimento económico e social e a criação de sinergias em áreas estratégicas, nomeadamente na sustentabilidade, na inovação, no emprego, na investigação universitária e centros tecnológicos, que temos outro tipo de programas, e também na aposta cultural. São estes os nossos eixos prioritários, embora que nós, enquanto AECT, trabalhamos em quase todos, se não todos os setores da atividade. En canto a Nortear, que xa levamos unhas cuantas edicións, 11, 11 edições. 11 edicións, Pedro, falo contigo un pouco, como chegou a ti a noticia de a posibilidade de te inscribir no Nortear? Un pouco coméntanos cal era ese percurso teu. Como escritor previo, como chegou e como chegaches ti a Nortear e como foi a experiencia? Pois, se non lembro mal, creo que vía un anuncio en redes sociais e dixen: "Mira", pois amais vira un xuño que cando remata máis o período de inscripción a finais de xuño e foi aí todo un pouco correndo e ao final houbo a sorte. E nada, eu digamos que cando vin ese anuncio sí que escribía, pero nunca me presentara ou nunca probara a presentarme así concursos pois tan grandes como este. Estou moi agradecido a todo o equipo que organiza Nortear, André, por lanzar ese traballo, porque para min, de alguma maneira, foi un antes e un despois. Publicouse O amor das pedras e pouco despois estaba sacando unha novela en Xerais. E creo que probablemente sen ese paso, ese pulo que te dá pois que un xurado valore o que fas e tamén ves o teu libro en portugués e en galego, que é algo maravilloso, pois a mellor, quen sabe, a mellor non tería seguido escribindo ou sí, pois sería diferente, pero eu creo que para min foi unha oportunidade gigantesca e unha ilusión gigantesca que aínda sigo, estaba escoitándome antes do que falara aquel día e sigo compartindo todo o que dixen. Así que nada, eu creo que o Nortear sobre todo é unha oportunidade, é unha porta aberta para a xente que quere crear e escribir. De cantos escritores estamos a falar máis ou menos que participan normalmente dun e do outro lado aí do Miño, André? Eu fiz a estatística há pouco tempo e há mais escritores do lado português neste momento a participar. A diferença é de cerca de 30 escritores de diferença no total. Estamos a falar no total. A Galiza, nos inícios, tinha mais participação ativa. Agora é o lado português que está a ter uma vantagem, uma ligeira vantagem na apresentação de candidaturas. Isto é unha boa noticia porque sempre nos queixamos un pouco do lado galego que non hai esa correspondencia do lado portugués, mas sí que comentas que hai moitísimo interese tamén da parte portuguesa por este tipo de certames que son transfronteirizos. O Pedro falou numa coisa que eu acho muito engraçada, que é isto é uma oportunidade. Que eu costumo dizer que, pronto, além de estimular a criação literária, dar voz aos talentos da Eurorregião, o Nortear para mim não é só um prémio, é um impulso, é um reconhecimento, é uma oportunidade de tu fazeres que a tua obra possa circular e ser lida e celebrada nestes dois territórios. À parte disso, mesmo que tu não ganhes, é uma forma de tu exercitares o teu pensamento crítico e contribuires para uma riqueza cultural que possa unir estes dois territórios. Porque, vamos imaginar, o Pedro viu numa publicação nas redes sociais para participar no prémio e ele pensou, muito provavelmente, eu escrevo e posso apresentar. Assim como o Pedro, muitas outras pessoas estão em casa, se calhar com as suas obras, que possam fazê-la. Eu dei uma vez uma entrevista a uma rádio portuguesa e pediram-me assim: "Estimula a participação." E eu pensava, eu enquanto jovem na minha altura, que eu nunca poderia participar neste prémio, porque os 36 anos já lá vão há muito tempo, pensava, eu gostava de ir sempre para uma esplanada e pegava sempre num papel, um guardanapo e uma caneta e punha-me a escrever. E eram escritas que ficavam sempre fechadas, sempre guardadas para mim. E tenho pena de nunca ter tido uma oportunidade de apresentar tudo aquilo que, por exemplo, eu escrevia. Porque isto é uma forma também de aproximação e ajuda, pelo menos, ao conhecimento mútuo do que se faz de um lado e outro da fronteira. O teu Amor das pedras, volvo contigo, Pedro, valorábase daquelas como un conto en prosa que destaca pola fermosa narrativa, linguaxe poética e lirismo emotivo repleto de excelentes descripcións, bo ritmo, destacado uso da lingua para tratar o tema do amor, non? Digamos que é unha historia que vai dunha muller que cando uns homes a asasinan convírtese en pedra e dun home. que encontra nesa mesma pedra un refuxio para o seu corazón roto. Digamos que é un pouco aí ese cruce de camiños entre maxia e realidade. Non sei se isto é a temática ideal para un concurso como este, como Nortear, parece ser que triunfou nese momento, non? Eu creo que non hai temáticas ideais, nin escritores ideais ou escritoras. Penso que ao final o bonito dos concursos literarios e deste concurso que hai tanta diversidade, tantas voces, que creo que moitas poden ser premiadas e dependerá sempre da sorte que teñas de como conectar co lector, neste caso co lectora, que son os xurados. Eu creo que teño un estilo marcado, creo que aínda sigo tendo, e que me gusta moito mesturar o realismo ca maxia, e creo que é algo típico non só da literatura e cultura galega, senón tamén da do norte de Portugal, e que incluso creo que de Portugal en xeral. E creo que é algo que tamén define de alguma maneira a nosa maneira de contar historias, sobre todo só hai que ir buscar a nosa memoria oral, a nosa tradición oral, que moitas veces está esquecida, é maravillosa, e aí tes ese realismo máxico galego, que tamén está o latinoamericano, que a min me encanta. Sí, é ese realismo máxico que figuras como Cunqueiro no seu día xa lanzaron e que é outro dos mundos, non? Falaba de ideal, evidentemente, o que comentas, non se trata aquí de idealizar nada, mas sí que é algo que conecta plenamente a realidade da eurorrexión, porque tamén o norte de Portugal tamén conserva esas tradicións, esos mundos, esa relación ca morte, conectámonos moitísimo. André, tamén, tú és do norte? Sim. Eu vivo, não, eu agora vivo em Vigo, mas sou natural de Paredes de Coura. E como notache sempre tamén aí en Paredes, non? Esa relación que comenta Pedro nese Amor das Pedras, non? Como se experimenta este tipo de sensacións, de relacións máxicas, de rituais, de tradicións? Notache sempre esa proximidade co mundo galego? Claro que sim, claro que sim. A Paredes de Coura faz quase fronteira com Espanha. Está logo a seguir a Valença, um bocadinho acima. O galaico-português foi falado em Paredes de Coura. A minha avó tinha expressões galegas na forma de falar. E esta magia que o Pedro fala é uma das identidades existentes ainda em gente de maior idade, neste caso, que existe no norte de Portugal, neste lado da raia. O norte de Portugal é muito vasto, mas sim, essa identidade, essa magia, a reflexologia existe e bem patente. Coméntanos tamén un pouco, André, para que nos estea a escoitar aquí no Galiportus, pois digamos, alguén que quere escribir, que xa escribe ou que escribiu, que ten algo para ofrecer a nivel literario, que ten que facer para optar a estes premios Nortear, cales son un pouco os prazos, un pouquiño como funciona a dinámica? Tem que ter entre 16 e 36 anos e ser residente da Galiza ou do norte de Portugal. Eu gosto sempre de falar na Eurorregião Galiza-Norte de Portugal. E tem que ter uma obra inédita e de relato curto. Não pode ter estado publicada e para se apresentar até dia 30 de junho de 2026, além de aportar a obra, tem que enviar, pronto, o cartão de cidadão, o DNI espanhol neste caso, para nós confirmarmos a idade do jovem a participar e aportar dois anexos. Um que a obra é original, que não, o AECT e as instituições participantes não podem correr riscos de publicar uma obra que não seja original, e outra é a autorização, caso seja vencedora, por parte do jovem, para poder publicar a obra e depois difundir em todos os meios de comunicação possíveis. Relato curto, estamos a falar, Pedro, no teu caso era un relato dunhas 15, 20 páxinas? Sí. Creo que no libro. Na edición creo que son 28 ou 29, se non lembro mal, tanto en galego como en portugués. Sim, é porque isto tem entre 5 mil a 8 mil palavras, é o máximo. O máximo e o mínimo. A contía económica, falábamos aí na intro de 3.000 euros, non, André? Sim, são 3 mil euros mais a publicação da obra, como tu já referiste, em galego e português. E depois é distribuída pelo território, a obra. Esta obra chega un pouco a ser publicada, digamos, nalgunhas das editoriais aí de referencia. Falabas da túa obra tamén de 2024, tú continuaches despois escribindo, Pedro, chegaches a publicar Alén da Néboa para Xerais, penso que foi, e esta Amor das Pedras chegou a editarse tamén nunha editorial portuguesa, no Porto, non? Edítame. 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 Foi unha experiencia super chula. Ademais foron super acompañáronme moi ben no proceso, foi algo moi bonito. Que ben. E que me diría a min que o meu primeiro libro ia editarse en Porto? Que ben, que ben. Sí, señor. André, tamén impulsas as residencias artísticas. Que é iso? Contanos un pouco. Nós, no ACT, no caso do Nortear, além do Prémio Literário Nortear, desenvolvemos duas residências artísticas. Uma ligada à ilustração, que desenvolvemos na Ilha de São Simão, e aí convidamos três ilustradores portugueses e três ilustradores galegos a desenvolver uma obra. Agora, o que nós estamos a fazer é a pedir a esses ilustradores que façam a capa da obra vencedora do ano em questão. Ou seja, para dar aqui uma continuidade em termos de projetos. A outras residências são ligadas ao audiovisual e desenvolvemos em territórios de menor densidade. O primeiro foi na Corunha, porque foi uma parte experimental. A segunda foi em Torre de Moncorvo, no norte de Portugal, Bragança. E aí damos a oportunidade, uma semana, de os jovens poderem colaborar conjuntamente na execução de um projeto comum dos dois lados da fronteira. É fantástico. Sim. Para acrescentar uma coisa, quando perguntaste ao Pedro da temática, o júri, neste caso eu faço parte, mas como secretário, e eu posso dizer isto sem qualquer tipo de problema, o júri valoriza muito a identidade própria de cada escritor. Todos temos gostos pessoais. Eu posso inclinar por um tema, posso me inclinar por outro, mas o júri o que valoriza, e mesmo tendo o gosto pessoal, é essa identidade, a estrutura como se escreve a obra, a criatividade, a coerência e o uso da escrita. A narrativa do Pedro, eu lembro-me perfeitamente da reunião, ser chamada a atenção de extraordinário. Pedro, por alusións. Não, é verdade, eu creio que isso até foi colocado na nota de imprensa. Mas já foi há tantos anos. Eu vou dicir, moito obrigado. Non vou dicir máis. Que ben, que ben, que ben. A ver esta conexión. Coméntanos, André, un pouco tamén en canto si os premios, gustábame preguntarche se os premios teñen a visibilidade que desde a ECT vos gustaría. Pensades que logo de 10, 11 edicións teñen esa certa representatividade, esa visibilidade ou que se poden facer cousas para mellorala? De melhorar sempre. Agora, no nosso caso, eu sou testemunha de uma comunicação bastante ativa em relação ao prémio. Nós fazemos sempre, até finalizar o prazo, lançamos sempre três notas de imprensa, tanto nos meios galegos como no norte de Portugal, a informar que o prémio está a decorrer, e além das redes sociais, e o impacto de comunicação é bastante bom. E quando digo bastante bom, é provavelmente o projeto com mais impacto de comunicação da nossa Eurorregião. Moi ben. Pedro, pola túa banda, non sei se Como dixeche, continúas a escribir, foi ese un pouco ese pedra de toque para comezar a desenvolver un pouco bueno, a túa experiencia aí como escritor. Non sei que próximos proxectos tes en mente, non sei se te podes volver a presentar ao Nortear. Podo, sí. Pois sí, continuo escribindo, aínda que levo 2 anos en que estou nunha situación de pluriempleo, como moita xente nova nestes tempos, para intentar facer algo de peto para poder lanzar unha vida, que é complicado. Entón non teño tanto tempo como me gustaría. Teño agora dúas novelas empezadas, sí que teño varios relatos e poesía, e teatro, porque tamén teño un grupo de teatro. Pero eu escribo porque é a miña necesidade, o que me gusta. Entón, unha vez teño escrito, pois seguirei presentándome a cousas, sí. Ao final, eu tamén traballo escribindo, e entón chegar a casa a escribir a veces é complicado. Escribindo todo o día, non? Ao final. Sí. Son cousas diferentes, pero a mente a veces di: "Bueno, ahora poñerse no ordenador". Xa. Contanos un pouco, se queres, fai un pouco aí de autobombo, de publicidade sobre a túa compañía Teatro do Ar, non era? Sí, bueno, é un proxecto que iniciamos rapaces e rapazas pois hai 13 anos xa, con 16 anos. Creámoslo porque facíamos teatro na secundaria e nada, queríamos seguir e se acababa o instituto, entón creámoslo e nada, fomos crecendo, creamos unha escola de teatro tamén mentre estudábamos e nos formábamos tamén en teatro, para que é a primeira escola de teatro de Nigrán. E nada, temos un proxecto de teatro que actuamos un pouco por toda Galicia, que falar sempre temas propios, porque as obras son nosas. E logo tamén temos algún proxecto de dinamizar o patrimonio inmaterial, sobre todo na nosa zona, no Valmiñor, na comarca do Valmiñor, a través do teatro, pois facendo rutas teatralizadas para poñer en valor lendas, contos das persoas maiores, de alcumes, de topónimos. É un pouco o que estamos facendo. Creemos que o teatro é unha ferramenta maravillosa, como calquera voz artística, para poñer en valor o noso e ese legado que temos, que parece que moitas veces non lle sabemos dar valor. Sí. Evidentemente isto é un programa sobre a AECT, sobre os premios Nortear. Non vos toca a vos propiamente falar pois de literatura, digamos, como editorial, como, bueno, un pouco analistas do momento actual da penetración da literatura galega en Portugal e da portuguesa en Galiza, mas non me resisto a preguntarvos, André, a pesar do esforzo de premios como Nortear, a min sempre me ven á cabeza un pouco a dificultade que ten a literatura, a escritura portuguesa para chegar a Galicia, a pesar de todos os nexos que nos unen, e a facilidade coa que calquera galego pode ler en portugués, e ao revés. Isto ven un pouco tamén da man da música, que tamén o temos falado aquí no Galiportus, das dificultades que hai para que esas playlists do galego e do portugués se conecten. Hai aínda moito traballo que facer, non? Bastante, bastante. No caso da literatura, nós estamos a tentar combater isso com o intercâmbio de bibliografia, porque nós temos as bibliotecas públicas da Galiza e as bibliotecas públicas de Portugal, e entre elas trocam bibliografia para que no norte de Portugal possamos ter autores galegos e vice-versa. E temos uma outra atividade, que são as conversas Nortear, em que convidamos sempre um escritor galego, um escritor português, para falar das suas perspectivas. E os dois escritores fazem uma conversa tanto na Galiza como no norte de Portugal. Se há muito trabalho por fazer, sim há. Quanto à música, o que eu sinto, e é porque eu sou apreciador de música, é que, como sou de Paredes de Coura e nós temos um festival de verão bastante conhecido, eu quase poderia adiantar que 25 a 30% do público presente em Paredes de Coura é espanhol. Não sei se é só proveniente da Galiza, mas é espanhol. E depois toda a atividade existente na fronteira enquanto música, eu noto que já existe uma proximidade, uma tentativa de aproximação àquilo que existe. Eu falo por mim, eu tenho os meus gostos pessoais e há pouco tempo comecei a ouvir música galega. Sí. E non sei, Pedro, como ves tú desde o outro lado, como unha persoa con inquietudes culturais, con xa certo camiño, con esas posibilidades tamén de escribir, de facer teatro, de mirar aí pola cultura, como ves aí no teu entorno, no teu grupo de iguais, esa proximidade co mundo, con ese mundo tan grande que se nos abre do Miño para baixo? Eu creo que en xeral, creo que algo mellorou, pero creo que en xeral en Galicia non miramos moito a Portugal nin somos conscientes de, digo a nivel cultural, creo que noutras dinámicas sí, máis económicas, como pode ser o turismo, incluso a empresa, pero creo que a nivel cultural non somos conscientes deses nexos e unións, pero creo que xa é un tema de estrategia xeral. Quero dicir, cantos institutos eu non tive a opción de aprender portugués ou que me falaran de literatura portuguesa no meu instituto de Nigrán, a media hora, pouco máis de media hora de Valença. Creo que aí está a chave, non? Ao final ten que ser algo de, ostra, temos esta sorte de ter unha eurorrexión, esta sorte de ter dous países tan unidos, pois vamos a aproveitalo porque, insisto, eu creo que dinamizar e potenciar o potencial cultural dos dous lados e as súas unións tamén é un potencial económico super grande. E creo que na música creo que se está a ver máis. Eu tamén cada vez houbo máis músicos portugueses, tamén é máis doado. E logo no teatro creo que tamén hai proxectos chulos. Eu mesmo, nós estamos dentro da FEGATEA, que é unha afección do teatro en Galicia, e temos un proxecto que é moi guai, chámase, a mellor te para outro programa con eles, chámase Plata, é un proxecto de teatro transfronteirizo entre Galiza e Portugal e Castela e León. Entón, trátase en xornadas de 3 días de realizar obras de teatro, pois unha de cada rexión, e unha etapa do ano en Galiza, outra en Castela e León e outra en Portugal. Eu actuei unha obra nosa en galego en Viana do Castelo e foi chulísimo, un teatro maravilloso ali e a xente viña a obra e decía, e sorprendíase incluso de, ostra, entendín todo. E logo viñeron tamén, nos organizamos unha vez isto en Nigrán e viñeron e dixeron, ostra, a xente en Nigrán dixo, ostra, entendín, que chula obra. Pero creo que nos falta, non sei en Portugal, creo que tamén en Galicia, dar ese clic de dicir, ostra, non somos tan diferentes. Não, falta-nos uma agenda cultural partilhada entre os dois territórios. Sí, señor. Sí. Sí, señor. Esa No meu caso acaba sempre por ser mais fácil porque tenho as duas realidades. Vivo na Galiza, mas sou do norte de Portugal. Ou seja, a minha conexão está sempre do outro lado. Para um galego que viva cá ou alguém do norte de Portugal, muitas vezes a dificuldade de encontrar informação é bastante. No meu caso já não é tanto porque é a minha área de trabalho e estou nos dois territórios ao mesmo tempo, basicamente. Claro. Para irmos acabando xa, da túa parte, André, sí que teño curiosidade un pouco que aí desde esa AECT nos comentes, xa algo nos dixeches, próximos proxectos, ideas que están aí xurdindo, cousiñas que se veñen, que poden afectar, evidentemente que afectan para ben, a realidade cultural e non só galaico-portuguesa. Contanos un pouquiño. Nós para 2016 temos previsto duas exposições itinerantes, tanto na Galiza como no norte de Portugal, um congresso de bibliotecários dos dois lados e, além deste congresso, vamos ter umas estadias, um intercâmbio de bibliotecários portugueses na Galiza e da Galiza nas bibliotecas portuguesas. Temos o Prémio Literário Nortear a decorrer, vamos realizar as duas. as duas residências artísticas previstas. Temos um congresso cultural destinado a ser realizado no dia da Eurorregião, que é o dia 31 de outubro. Este ano coincidiu por acaso com a entrega do prémio Aviana, que falaste na introdução. No próximo ano provavelmente será o vencedor de 2026. E depois, todo o apoio existente à unidade cultural dos dois territórios. Sem esquecer, as criações transdisciplinares são muito importantes, que no dia 31 de janeiro estreamos a obra do Pedro, O Amor das Pedras, de 2021, agora em 2026, numa produção de dança do Balé do Douro. Aí queda, aí está tamén ese apuntamento, non? Para o 31 de xaneiro, efectivamente, a compañía portuguesa que estrea en Vigo ese ballet baseado no relato de Pedro. A miña pregunta, André, tamén é se eu como Pedro Rodríguez, imagínate con un proxecto X, alén do literario, si me podo achegar a ECT e propoñer, ou isto simplemente nos fala de cuestións xa de fondos europeos, sodes un pouco como canalizadores, mediadores destas cuestións, ou atendedes tamén a particulares que vos veñen con proxectos e con ideas? Atendemos com projetos e ideias e damos sempre apoio na parte divulgativa. Na parte monetária, nós somos geridos por fundos europeus, temos sempre a programação indiretamente fechada. Poderá sempre haver uma oportunidade de incluir um desses projetos num projeto Nortear. E assim é possível. Que maravilla. Pois un placer enorme tervos aquí, Pedro. Non sei se queres comentar algunha cousiña, algunha idea, algún desexo, algún proxecto que teñas tamén aí en mente, algún apoio, o que queiras dicirnos. Animar a toda a xente a apuntarse e sobre todo a non ter medo a erguer a súa voz, porque todas as voces importan, e máis no mundo actual, que necesitamos escuitarnos moito máis. Pois non está nada mal. André, pola túa parte, algunha última apreciación, algún comentario, algún desexo? Pois, em relação ao prémio literário, é a que se animem a fazer a escrita, a viajar por dois territórios. Faz sempre falta novos talentos. Que maravilla. Recordem... Dime, Norte 2026 está á tua espera. Que ben, que ben, que ben. Recordemos un pouco, André, cual é esa web, eses prazos? A plataforma é Nortear GNPAST e tem logo o apartado das candidaturas, que é muito fácil. Até 30 de junho de 2026 podem enviar as suas obras. Moi ben. Pois aí está ese aviso e aí está tamén os nosos parabéns para todos os gañadores, incluído o noso protagonista de hoxe, a Pedro Rodríguez, galego de Nigrán, que foi o vencedor en 2021 con ese Amor das Pedras, e tamén un saúdo para Diana Teixeira, que foi a gañadora do ano pasado, coa que arrancábamos o programa. Diana Teixeira, como dicimos, vencedora dese premio Nortear 2025. Un luxo tervos aquí no Galiportus, un placer enorme. Ata cando queirades, estades na vosa casa. Graciñas, obrigado, André, Pedro, Pedro, André. Obrigado, un placer. Obrigado. Chao, chao. Chao. Escoito Galiportus cada semana en Radio Allariz 107.2 de FM os sábados de 12 a 1 e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. Ah, e non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast.gmail.com. Pois ata aquí o especial de hoxe sobre o Nortear, estes premios literarios Nortear da Eurorrexión, aí canalizados pola ECT Galicia Norte de Portugal. Foi un placer escoitar a André Rodríguez e a Pedro Rodríguez Villar aquí. Como dicimos no Galiportus, sobre os premios Nortear, que este ano están aí para que se candidate quen queira ata o 30 de xuño, como dicimos, de 2026. Os premios, os premiados, saberánse pois nos meses a seguir. Mais nada pola nosa parte, unha aperta, un abrazo moi grande, disfrutade destes e máis contidos que veñen, desde aquí, desde Radio Allariz, como sempre con Carlos nos mandos técnicos, a emisión municipal todos os sábados, e tamén nesas redifusións e, sobre todo, nesas plataformas para que poidades escoitarnos cando quixerades, cando vos pete. Temos un tema final, que é ese "O peso do peito", da Banda da Loba, co que nos vamos. Chao, chao, obrigado.